Moita xente ten a vivenda cerrada e non a alquila por medo. Por a inseguridade xurídica. Sí, por a inseguridade xurídica é tremenda. Hai medo á ocupación. Para a inseguridade xurídica a dos inquilinos e inquilinas que cada 5 e 7 anos te tes que ir da tua casa e empezar un proxecto novo noutro lado, non? E para a inseguridade xurídica da xente que ten que regalar o seu salario a un caseiro e que aínda así non ten o control das súas casas e non ten o control dos seus proxectos de vida. Nun problema social de tales magnitudes, igual o que podemos facer é aumentar os impostos sobre a vivenda baleira para que lles parezca mellor idea poñela no mercado que mantela baleira. Se tú tes unha segunda vivenda, por que che teñen que aumentar os impostos? Porque hai xente que non ten ningunha. Xa, non... pero tú vives no pobo, tes unha segunda vivenda na cidade para vir pois, cando che apetezca ou cando necesites. Por que tens que pagar máis por esa segunda vivenda? E despois dices ti, ao terminar 5 ou 7 anos estaste na calle, non sempre. O sea, a xente pero que ten unha... o caseiro quere, sí. Claro, bueno, si, o caseiro quere, sí, pero normalmente os caseiros, se o inquilino cumpliu nos anos e teñen un bo trato, como dices ti, co teu caseiro, é raro que o teu caseiro che duplique o precio.